O caso destas esceas de película igual é exagerado, pero é algo que ocorreu e ocorre en moitos hotéis. O roubo de todo tipo de produtos. Os roubos dos hotéis foron, son e serán. Non é un tema económico en absoluto, moitas veces é o que comentaba, unha cousa de recordo da súa estancia ou algo que por satisfacción moitas veces do hotel onde foi eleva como recordo. Non é que a crise fixese aumentar os furtos e roubos, é case un costume. Non é unha cuestión de cartos, porque normalmente os hóspedes poden pagar estes caprichos. Pode levar unha persona normal, de recursos económicos medios, que pode levar unha persona que non lle fai falta levar unha toalla, simplemente por ter o recordo do hotel no que está. Sobre todo os albornoces. Albornoces sí que é o que máis ten faltado. Sempre temos unha parte do presuposto con nosos proveedores de roupa, onde sabemos que vai haber roturas, roubos, perdas no transporte, está calculado. Hai dous produtos que se roubaban bastante antes nos hotéis que agora desapareceron. Un son os pinceiros e outros son as perchas. As perchas desde fai uns anos meteron os sistemas antirroubo, co cual el levar unha percha dun hotel ahora mismo non compensa porque non te son de colgar. Entonces eso baixou moitísimo. Españois ou estranxeiros? Quen manda máis? Posiblemente españoles. Pero tamén é o que máis, o cliente que máis suele vir a este hotel. Pero tamén hai outros casos, xente que quere levar algo do hotel e pagalo. Hai outra xente que por ese recordo de levarse ao hotel ou porque lle gustou a fragancia mesmo do amenity, do chapú, do gel, do xabón, pide compralo e se lle pode enviar a casa este tipo de produto. Hai xente que incluso o pide pagando para poder levar ese albornoz. Un último detalle, os produtos de hixiene ou de limpeza non son para levar. Seca, os que non se usan, hai que deixalos. Bueno, a ver, o detalle de cortesía é un detalle de cortesía para que utilices o que necesites no hotel. Non se supón que os ambientes son para levar, simplemente para utilizar no hotel. Pois nada, xa o sabemos, pero témome que neste caso casi ninguén evita a tentación. E desgrazadamente pros hotéis os furtos e pequenos roubos continuarán. Igual é a condición humana.